Alcalde, empezamos por ese famosísimo xa pleno que ten que ver con ENCE, despois de que o goberno en función decidira prorrogar eh, esa concesión. Estaba vostede cómodo coa declaración de Rajoy como persona non grata? no, a mí non me resulta cómodo facer esas cousas. ¿no? Pero, sobre todo por unha cuestión fundamental, eu dixen, e o volvo a repetir aquí, Eh, Mariano efectivamente cometeu un erro gravísimo e eu creo que non lle vai a perdonar moitísima xente en Pontevedra que precisamente en función tomar unha decisión para condenarnos durante 60 anos máis é que, é que hai que vivir ali para verlo non o sea, non temos unha das rías máis bonitas eh, me entendes? e entón que, que que nos condenen a outros 60 anos máis de contaminación da ría, de ruidos de espanto desde o punto de vista visual eu cada vez viaxo máis, non? E en Portugal dice, eu non paro en Portugal porque paso por ali yeah. e vexo aquilo e non paro, non ¿no? son argumentos Ente... suficientes para declarar a persoa non grata o responsable sí, de eso. Bueno, bien, bien. E entón por eso nos mmm... pregunto, pregunto, eh. Son, son suficientes, eh. O sea, que se si nos votamos a favor de esa... E mm. consideramos que o ten merecido. E máis, eu me encantaría poder quitar de esa persona non grata se si cambia a decisión, se cambia de decisión si e de dice, no, <laughs> E bueno. aquí ya, ya quito mañan mismo. O sea. Agora, eu o que, o que quería deixar constancia é que o problema non é solamente Mariano, vale? Entón, eu personalizar nunha persona este tema é o que non me gusta. Eu creo que son as cloacas do Estado, vale? Cloacas do Estado. Que neste momento, a mellor, están ocupadas polo Partido Popular, no outro momento, a mellor, non están ocupadas polo Partido Popular, pero hoxe hai un intento de consolidarencia aí e se estuveron tomando decisións, no boletín, sin boletín, hasta que cons conseguiron inicialmente que eso Eu ainda vou a loitar por eso, eh? porque además é que non ten nin pés nin cabeza, non? porque nin dos puntos de vistas que os mires. O sea, en ningún país do mundo e nin de Europa se, se, se permite unha cousa dese tipo. O sea, un terreno ganado a mar, se lle condona o, o canon da agua, es que es que non ten nin pena na cabeza. Estou tentando capa de de de, de se si teño claro. tempo suficiente sí. para explicarlle as cousas a calquer ciudadano deste país que se sinta galego, que se sinta galego. Solamente eso. son capaz de convencerlo de que este de que este a favor hasta da independencia, sen falta. Claro, o que teño que explicar que significa eso. Que significa? Tata, claro, então quere decir que o bloque os que estaban mandando no bloque no con do país non foron capaces de trasladar este relato nestes no, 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 40 anos. No, no, porque as, as cousas non son así tan fáciles. Estou falando a título individual. No O sabe. sea, que hai moitos nacionalistas en Galicia sí, que, sí, que non claro, o saben. ¿no? Sabe. E moitos que din que son que non lo son. <laughs> <laughs> que te inspira esta imaxe? Pois, pues, eso me inspira o século pasado, ¿no? Era o século pasado. Era o século pasado. e moita decepción moita decepción. Co bloque, o Beiras? Non, non, con Beiras, no, bloque non teño decepción ninguna, pero con Beiras sí. Por qué? Bueno, pois pues porque creo que non está eh, cumplindo a función que, que todo mundo debería pensar que cumple, non? E, además, eu quero dicirlo claramente, decir que neste momento non está cumplindo unha función en beneficio deste país, ¿no? directamente, non teño moi claro, ¿no?